Ola, bos días a todos e a todas. Benvidos a esta presentación do 32 Campeonato de Galicia de Clubes que se vai a celebrar aquí no Barco de Valdeorras, no Estadio Carabagueiros, o vindeiro 17 de abril. Quero enviar un cordial saúdo a todas as persoas que están seguindo en streaming esta retransmisión. En principio, facendo presentación das persoas que agora nos acompañan na mesa. A miña dereita teño ao alcalde do Barco, don Alfredo García. Tamén a súa dereita a don Aurentino Alonso, concelleiro de Deportes tamén do Barco. E a miña izquierda, don Agustín González, presidente do Clube Adas. Quero, por suposto, salientar que este campeonato de Galicia pois vai a ter un gran simbolismo, como non, na figura de Luís Nogueira, un home que encarna os valores do humanismo máis profundo do deporte e, como non, dun deporte tan olímpico como é o atletismo. Quero agradecer a atitude dos clubes galegos que sabían deste compromiso de estar aquí rendindo homenaxe a este gran home que recentemente nos deixou. Por lo tanto, o meu recoñecemento a todos os clubes galegos por estar este día aquí. Un campeonato que se vai a celebrar en dúas jornadas, a primeira dende as 11 da mañán ata as 13:45 e a segunda jornada, a máis longa, dende as 16 horas hasta as 19:30 horas. Todos os aficionados van poder seguir por streaming esta retransmisión en directo porque estamos facendo eso xa dende fai algúns meses. Tomarán parte, como non, os millores clubes galegos, tanto na categoría femenina como mesmo tamén na categoría masculina. En mulleres, o Ría de Ferrol, Atletismo Femenino Celta, Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Escola Atlética Lucense, o Adas Proinor, o clube local, tamén Atletismo Ourense, o Club Atletismo Santiago e o Lucus Caixa Rural. Na parcela masculina, o Sociedade Gimnástica de Pontevedra, o Real Club Celta, Clube Atletismo Santiago, Atletismo Narón, Lucus Caixa Rural, Club Atletismo Sada, Ourense Atletismo e tamén o Club Coruñés Marineda Atlético. Quero, como non, salientar en nome da propia Federación Galega o agradecemento, como sempre facemos, ao Concello do Barco de Valdeorras, polo seu compromiso, polo seu apoio e, como non, neste caso, non podía ser de outra maneira, tendo en conta, ademais, as circunstancias emotivas que van a rodear este campeonato. Por tanto, alcalde, moitísimas gracias por todo o apoio que sempre recibimos por parte do Concello, da túa figura e tamén, como non, por parte do Concelleiro de Deportes. Agradecemento, como non, tamén ao clube. É verdad que este é un homenaxe tamén á figura de Luís Nogueira, pero non é menos certo que o Barco de Valdeorras ten méritos acadados históricos para que tamén vimos aquí a calquer campeonato, xa o fixemos noutras tempadas e, como non, vimos aquí no campeonato máis importante de clubes de pista do ano, pois tamén, en certo modo, rendindo homenaxe e recoñecemento á gran labor que está facendo o Adas dende xa fai moitas décadas e eu espero, desexo, que siga nesta trayectoria de brillantez e, sobre todo, de promoción do noso atletismo. Por lo tanto, gracias tamén ao propio clube. Gracias ás persoas, ás voluntarias, tanto que van a tomar parte por parte da propia delegación da propia Federación Galega aquí no Barco, como todas as persoas tamén que van a colaborar por parte do clube. Por lo tanto, eu quería simplemente salientar este recoñecemento a estas persoas, este recoñecemento, por suposto, á figura de Luís Nogueira, invitar a todas as persoas que lle gusta este deporte milenario, que van presenciar un atletismo de alto nivel. É verdad que todavía estamos principiando a tempada, o nivel de forma dos atletas todavía está moi lonxe do seu máximo nivel da tempada, pero en calquer caso vai a ser un gran acontecemento deportivo e, por lo tanto, invito a todos a seguir en directo esta retransmisión. E dito isto, vou pasar xa a palabra ao presidente do clubes, don Agustín González. Hola, boas tardes a todos. Refrendar as palabras, moitas gracias, Isidoro, respecto á complexidade, non, de organizar un campeonato deste tipo aquí no Barco. Sabemos que o Barco por a pista de 6 calles é complicado porque o formato de campeonato de clubes é de 8 calles,
pero por eso hai que agradecer a actitude de todos os clubes que van a estar presentes e que ao final, pois, bueno, entenderon que era o momento de rendir homenaxe, de estar aquí presentes, e que ademais será a segunda vez que o Barco acolla un campeonato galego de clubes despois da edición que se celebrou no 2012. Sí que é certo que en aquel momento fora unha edición de mañá e tarde, e agora pois o formato é un pouquiño diferente, casi todas as probas son de tarde, ainda que vai haber probas de mañán, non? Complementadas tamén con un control de marcha que nos pediron desde a propia Federación Galega, é lóxico, porque é unha proba complicada de organizar e non había apenas controles debido ás limitacións. Nós, evidentemente, para nós, Luís Nogueira, para min personalmente, para todos os membros do clube, foi unha persoa pois moi significativa, era, como nos dixeron moitas veces, dixeron durante estes últimos días, era un dos pilares, non, sobre os que se asentaba o atletismo Valdeorrés desde o ano 86, no que fichaba por o Club Adas, e nunca cambiou de clube. El facía atletismo, era unha desas personas románticas do atletismo, gustáballe, era a súa ilusión, como a maior parte dos atletas, pero, bueno, el era un hobby que levou hasta o seu último momento, porque prácticamente hasta os últimos momentos estuvo pisando a pista de atletismo, e incluso 3 semanas antes ainda lanzaba ali o home, esperando chegar a ese campeonato de veteranos, non? Que tiña ilusión por preparar cos seus 65 anos. Entón, agradecer a actitude da Federación Gallega, e personalizo sobre todo no seu presidente, porque en todo momento foi moi sensible á situación, apostou por o Barco, agradecer ao Concello do Barco que tamén tivera esa posibilidade, non, de aceptar este campeonato nestas condicións tan complicadas nas que nos atopamos. É certo que non vai a ser un campeonato con público, tan só estarán os 300 ou 300 e pico atletas entre a xornada de mañá e tarde que compoñen os equipos dos clubes, máis os seus delegados, e tamén agradecer, como non, a toda esta xente que nos vai a prestar apoio, os voluntarios, voluntarias, que sin eles, ahora mismo, sería moi difícil levar a cabo esta difícil meta. Tamén agradecer tamén ao personal médico e da ambulancia SIL, que tamén, bueno, pues nos van a botar tamén unha man a este campeonato, porque eran moitos deles compañeros de Luís, e, bueno, pues querían tamén estar presentes neste merecido homenaxe, e tamén un homenaxe ao deporte, ao atletismo galego. Respecto ao Clube Adas, bueno, nós non teremos o mellor equipo que quixéramos ter, como lle vai pasar a moitos clubes por diversas circunstancias burocráticas e administrativas de última hora, problemas que vamos ter que solventar ao largo da temporada, porque afectan a atletas que non pertenecen á comunidade, por tema de restriccións, por tema de Consello Superior de Deportes, bueno, pero intentaremos, estaremos presentes en todas as probas. Creo que al menos en algunha delas vamos poder estar pelexando por o triunfo individual, así que, bueno, satisfeitos nese caso. Tamén, bueno, como decía Isidoro, un ano moi complicado, onde o atletismo, curiosamente, é un deporte que colleu moitísima forza, moitísimo pulo, porque, ao ser o aire libre, pois moitos pais, moitas nais decidiron que os seus rapaces tamén era o que lle deixaban, porque en moitos sitios non se podía facer outro deporte, e, bueno, pois nós collemos ese testigo, ese reto, porque era moi complicado facer deporte no mes de setembro, e, gracias a Dios, pois, hasta este momento, con todas as medidas de precaución, todos os medios que intentamos poñer, pois as cousas van salindo aceptablemente, estamos xa casi chegando ao final da escola, que acaban en xuño, con certa tranquilidade. Polo demais, pois nada, decir que nos agradecemos moito a confianza que teñen en nós para colaborar nesta organización. Nada, cederlle a palabra ao noso alcalde, que ano tras ano pois ven apostando coa súa corporación por este deporte, igual que por todo o deporte en xeral. Ainda que este ano non sei se volveremos a ter milla, pois é tamén un evento moi importante no programa atlético galego. Bueno, pois sempre apostaron por o deporte non só popular, porque evidentemente é un deporte popular participativo, senón tamén para que o Barco teña estes eventos que tamén permiten que, bueno, pois tamén a hostelería, a restauración, os supermercados, pois teñan tamén o seu momento de recibir algo de diñeiro, porque, bueno, pois a situación, como vedes, é moi complicada.
Así que, alcalde, moitas Moitas gracias. gracias, Tenín, polas túas palabras. E pasamos á intervención a don Aurentino Alonso, concelleiro de Deportes de O Barco. Ben, pois hai moito do que eu tiña por aquí anotado que xa está dito, pero eu creo que hai que reincidir en algunhas cousiñas porque de ben nacidos ser agradecidos, e dende logo desde o Concello reiteramos o noso agradecemento á Federación, neste caso na figura do seu presidente Isidoro Hornillos, aquí presente, que pensara no Barco para esta 32 edición do Campeonato Galego de Clubes, e que ademais se aproveita esta edición para rendirlle ese merecido homenaxe a Luís Nogueira, un deportista para o que eu creo que non hai palabras para definir a súa trayectoria, e que algún día tamén dentro do Concello estamos traballando nelo, se lle rendirá unha homenaxe máis popular cando as circunstancias así o permitan. Dende logo, a relación Barco-Atletismo e Barco-Federación Galega de Atletismo é moi estreita, iso é indudable, e non hai máis que ver as distintas probas e as distintas actividades que aquí se desenrolan, e sobre todo a presencia bastante habitual do seu presidente aquí nesta nosa comarca, polo tanto, volver a reiterarche o noso agradecemento, Isidoro. Son momentos moi difíciles a nivel social, a pandemia vai nos dando unha de cal e unha de area, agora parece que nos toca unha de area aquí outra vez, pero bueno, é o que hai. Entón, eu creo que neste caso pois tamén hai que agradecer aos clubes participantes que en unhas circunstancias así difíciles sigan apostando por volver á normalidade competitiva e, bueno, con eses recortes e eses protocolos, pero, bueno, que aí van a estar presentes, aínda que no Barco vamos a estar, repito, nunha situación un pouquiño máis tensa que a que tiñamos hasta estes días. Bueno, pois o que é a pandemia así nos trata, non? E tamén quero facer un reconocemento aos establecementos hosteleiros daqui do Concello, porque se puxeron a disposición, o concelleiro de Turismo se puxo en contacto con eles, e eles están todos a disposición dos clubes para atendelos nas mellores condicións posibles. Non podrá ser no interior, porque parece ser que a partir de mañán a noite pois os interiores non quedan deshabilitados durante outra vez unhos días para o seu funcionamento, pero dende logo tanto nas terrazas exteriores como incluso preparándolle packs, picnics, etc., os establecementos, repito, xa se lle mandou unha relación aos propios clubes de todos os establecementos que queren participar e colaborar, polo tanto, pois tamén ese agradecemento aos establecementos hosteleiros e, bueno, pois volver a reitar esas gracias por estar aquí unha vez máis a Federación Galega. Moitas gracias, e pasamos a palabra ao alcalde do Concello do Barco, cando queiras. Pois moitas gracias, Isidoro, gracias a vos por pensar no Barco unha vez máis e por organizar precisamente este campeonato galego e aquí no Barco, non? Que ademais neste caso, eu teño que decirlo, evidentemente teño que poñer en valor por que é no Barco, desgraciadamente, pola perda que tivemos de Luís Nogueira, que para nós evidentemente é un referente desde o punto de vista deportivo, desde o punto de vista do atletismo, pero sobre todo, e por riba de todo, desde o punto de vista persoal, da persoa. Como ben decía o concelleiro, no Concello queremos ter un acto tamén de homenaxe para este atleta, pero evidentemente decidimos no seu momento, xa, bueno, aos poucos días do seu pasamento, demorarlo hasta que queremos esa homenaxe queremos facela con público, evidentemente. Por lo tanto, mentre non teñamos garantizada a asistencia do público, dos seus amigos, dos seus compañeros, especialmente dos seus compañeros e da súa familia, pois evidentemente vamos a esperar, porque agora xa non dá igual, evidentemente, non? Pero en calquera caso, Isidoro, en calquera caso Tinín, Club Deportivo Abas, os nosos millores deseos, pola nosa parte vamos a colaborar, estamos colaborando xa en todo o que sexa necesario para que este acontecemento sexa un éxito o sábado, para que a xente que veña ao Barco marche contenta, marche satisfeita e marche, dende logo, pois ca impresión de ca millor das acollidas posibles que se pode ter cos forasteiros nestes casos. Gracias unha vez máis por acordaros do Barco, por ter presente o Barco, porque o Barco é sinónimo de atletismo, é sinónimo
falando de atletismo, do Clube Adas. É sinónimo tamén da Federación Galega de Atletismo. Isidoro, como ben decía o concelleiro, é que non te botamos de menos, porque cada pouco, cada 2 por 3 estás aquí, e iso é bo para nós, porque evidentemente quere decir que hai actividade deportiva importante, pero eu creo que tamén para ti, porque mira, Valdeorras sempre é bo, sempre marcha, estou seguro que cando marchas un pouco máis ancho do que ves. Valdeorras é importante, en este caso, pois, o sábado vai a ser a capital do atletismo galego e, por lo tanto, unha satisfacción para todos. Moitas gracias, sorte, nos ali estaremos para que todo salga o mellor posible. Moitas gracias, Alfredo, polas túas palabras. E xa rematamos este acto. Saúdos a todas as persoas presentes, saúdos tamén a todas as persoas que estades en streaming seguindo esta presentación, e vémonos o vindeiro sábado pola tarde aquí no barco, pola tarde e pola mañá aquí no barco de Valdeorras. Bo día.